Pílula sobre PrestaShop, o teu negocio en liña. PrestaShop é unha plataforma de comercio electrónico completa, de software libre, innovadora e eficaz que che permitirá crear a túa tenda en liña e ter o teu negocio na internet. Con PrestaShop poderemos elixir un diseño e logo personalizado para a nosa tenda en liña, engadir produtos ao catálogo. PrestaShop ten todo o que necesitas para organizar o teu inventario de produtos e servizos, configurar as formas de pago, Visa, Mastercard, PayPal e deixar que os teus usuarios elixan a forma de pago que máis lle conveña, xestionar os pedidos en tempo real, acceder aos datos de envío, editar a factura automáticamente e elixir a empresa coa que se farán os envíos, Correo, Seur, DHL, integrar a tenda no teu propio dominio. Disporemos de ferramentas de marketing para aumentar as vendas, módulos que che permitirán crear códigos promocionais, ofertas de produtos, blog e todo o necesario para que a túa tenda sexa todo un éxito. Configurar a tenda en varios idiomas e moedas dunha forma sinxela, aumentar as vendas engadindo funcionalidades con máis de 3000 módulos, poderemos personalizar a tenda en liña, incrementar o tráfico, mellorar as conversións e fidelizar aos clientes. Tamén poderemos analizar os resultados. En resumo, poderemos deseñar un sitio de venda en liña atractivo, profesional e que responda ás necesidades dos nosos clientes, optimizado para dispositivos móviles e crear o escaparate perfecto para a túa marca sen necesidade de coñecementos informáticos. Antes de lanzarnos a crear a nosa tenda ou negocio en liña, poderemos probar todas as funcionalidades de PrestaShop na súa web oficial, a través dunha tenda demo disponible nesta ligazón. Tamén podemos probar PrestaShop a través do CDTIC virtual, sen necesidade de instalar nada. Vamos ver como funciona. Accedemos ao panel de administración cos datos de usuario e contrasinal que nos facilitaran. No panel principal teremos unha visión xeral das vendas, pedidos, visitas e conversións ao longo do tempo, ademais de poder ver os pedidos pendentes e clientes activos nese momento na nosa tenda. No menú catálogo poderemos xestionar todos os artigos da nosa tenda, dar de alta novos produtos, modificar prezos, referencias, fabricantes e proveedores e moitas outras características. No menú pedidos veremos toda a información sobre os pedidos, erros e cancelacións relacionadas con eles, así como as facturas, albarás e devolucións de mercancías. No apartado de clientes, xestionaremos toda a información relativa a eles. Temos un menú de regras de desconto, vales de desconto e accións de marketing. No menú de módulos e servizos, poderemos ampliar as funcionalidades de PrestaShop instalando plugins desde un amplo catálogo. No apartado de transporte, xestionaremos as empresas de transporte que desexamos usar para os envíos. En localización, configuraremos a nosa tenda en tantos idiomas, unidades e moedas como desexemos. No apartado de estadísticas, poderemos crear un gran número de informes. Pulsando no botón de A miña tenda, accederemos a nosa tenda.